Do 1 ao 11 de xullo, o Concello de Meis celebrará por todo o alto as festas de San Bieito. A programación arrincará o sábado 1 coa actuación do monologuista Isi. O día 2 toma o relevo unha das citas xa tradicionais, a Feira Labrega, que este ano cumpre a 10ª edición. Un ano máis vamos a centrarnos no gando, porque era un dos motores noutra hora do que era a Gran Feira do Mosteiro, e que se converte nese día nunha atracción para os máis cativos. Tamén teríamos a artesanía representada nos oficios que se pasaban de pais a fillos e na gastronomía. Ademais da exposición de fotos antigas, este ano a organización incorpora unha novidade. Haberá máis representacións teatrais e un grupo de regueifas amenizará a xornada. Pero esta non é a única proposta diferente a outros anos. O programa inclúe a primeira edición do Beni Rock, un festival de música rock que se celebrará o día 7 no campo da Feira do Mosteiro, unha iniciativa que conta coa colaboración de varios hostaleiros do Concello. Empezaría en 80, despois xa entramos aí a rodar. Temos un grupo local que é Calle del Ruido e despois, xa según se vai perfilando a noite, entraría Chaladura Rock, que é un grupo magnífico, e xa logo para rematar, para a xente máis nova que quere outra cousa, habrá un DJ, non? O día máis agardado das festas chegará o domingo, despois de que o sábado o protagonista sexa San Cristovo. O día 9 de xullo celebrarase a 27ª edición da Festa dos Callos. A organización preparará a mesma contía que en anos anteriores. Tamén manterá os prezos. Os callos de Meis, un ano tras outro, non me canso de dicir que son os máis importantes non só da comarca e na provincia. Eu xa dixen algunha vez que non había probado no mundo uns callos como eles e o manteño, non? É unha festa gastronómica que está moi arraigada non somente no noso concello, senón na propia comarca. Outra das citas máis populares, a BTT, que se celebra o día da Festa dos Callos, estrea este ano a modalidade de andaina para que sexa máis accesible a todos os públicos.